Non molestes a Víctor. Nas montañas de Soudor, as locomotoras de vía estreita fumegan e chifran sen descanso. Ás veces fumegan tanto que acaban tendo algún problema. Unha mañá chegou á estación Peter Sam. Botara toda a noite cargando carbón. Encontrouse con Thomas. Hola, Thomas. Moi ledo te vexo. Estouno. Sempre é un placer vir ás montañas. Teño que levar o revisor fiuncho de volta á estación de Nafor. Peter Sam asubiou da alegría. Daquela apareceu o revisor fiuncho. Bos días, Peter Sam. Bos días, Thomas. Bos días, señor. Teño que ir ver o revisor revoludo. Hoxe están ocupadas todas as locomotoras, así que xa lles dixen que serás ti, Peter Sam, o que queda ao mando mentres eu estea fora. Peter Sam tragou saliva. Nunca antes quedara el de xefe. Naturalmente, señor. E ten presente que hoxe á tarde chega Víctor na súa visita semanal de reparacións, xa que logo comunícalle se hai algunha locomotora avariada. Por suposto, señor. Pero non molestes a Víctor con trapalladas antes da súa rolda. Víctor é unha locomotora moi atarefada. Ben o sei, señor. Non hei de molestar a Víctor nadiña. Boa sorte, Peter Sam. É moi divertido facer de xefe. Tomas todas as decisións. Peter Sam viu como marchaba Thomas co revisor fiuncho a bordo. Treméronlle rodas. Quedar de xefe un día é algo moi emocionante, pero a verdade é que tamén mete algo de medo. Chegou Reneas moi apurado. Sir Handel está rinchando e renxendo un outeiro. Tes que avisar a Víctor. Peter Sam puxo cara seria. Non, Reneas. Non debemos molestar a Víctor con trapalladas. Xa vou eu onda Sir Handel. Peter Sam foi correndo ata o outeiro. Sir Handel estaba renxendo. Mi madriña, Sir Handel. Por favor, avisa a Víctor. Peter Sam fungou. Había que amañar a Sir Handel, pero o revisor fiuncho dixéralle que non debía molestar a Víctor. Así que Peter Sam tomou unha decisión. Xa verás como tamaño eu, Sir Handel. Paréceche. A Peter Sam fervíalle a caldeira. Matinou para dar coa maneira de amañar a Sir Handel. Ao final veulle unha idea á cheminea. Roda cara adiante! Sir Handel avanzou lentamente, rinchando. Iso é. O que necesitas é aceite, Sir Handel. Xa verás como despois andas ben. O condutor de Peter Sam botoulle aceite a Sir Handel. Sir Handel quedou preocupado. Agora, roda cara adiante, Sir Handel. Sir Handel renxeu máis forte e máis tempo ca nunca. Pero non foi quen de avanzar. Pobre dos meus topes. Se cadra non tomei a decisión correcta. Volveu a aparecer Reneas. Skarloui está onda a torre d'auga. Ten un problema na cheminea. Vas ter que ir a avisar a Víctor. Peter Sam puxo cara seria. Non, Reneas. Non debemos molestar a Víctor. Vou eu onda Skarloui. Estás seguro? Non había estar.